Oposición, señora Paz. Grazas, señor presidente, por aclararlle a todos e todas as deputadas do Partido Popular, para que lles quede claro. Nunca esta deputada estivo imputada, porque sabe vostede, ou debería saber, que un suizo de faltas non conleva ningún tipo de imputación. E en todo caso, aínda que estivera imputada e condenada, volvería a repetilo, porque foi por estar ao lado dos meus veciños que estaban sendo atacados polo Partido Popular e que se estaban vendo privados de poder ir a traballar, de poder ir ao instituto, porque se lles estaba quitando o transporte público. E, polo tanto, orgullosa, e mañá mesmo volvería a facelo, mañá mesmo, inda que me condenaran, sí, señora, inda que me volveran condenar. E, en todo caso, decirde xa para rematar que a sentenza que me condena por vexacións leves, o único que di é que lle chamei, e digo, abro comillas, hijo de puta o alcalde de Barbadás, non que malversei 51.000 euros de cartos públicos, non que me enriquecín do meu cargo público, non que fixen eso que dixo esta mañá o señor Núñez Feijóo, que iba a perseguir os políticos que se aproveiten do seu cargo para enriquecerse, porque o señor Rogelio Martínez, todos os que somos de Ourense e os que non tamén, sabemos perfectamente que se enriqueceu da súa condición de alcalde do Partido Popular da Arnolla, da súa condición de deputado provincial, da súa condición que lle deu sempre a impunidade da maioría absoluta do Partido Popular. E o historial do señor Rogelio Martínez non se limita solo a isto, señora Paula Prado. Recórdolle que tamén, por delito electoral, houbo que repetir as eleccións nunha mesa no Concello da Arnolla, porque tamén falsificou os votos dos residentes ausentes. Esa é a joia que teñen vostedes de delegado territorial en Ourense. E mire, señora Prado, respetando toda a presunción de inocencia, mire, nin el mesmo respeta a súa presunción de inocencia. Mire, vostede non contou a verdade, porque despois dese auto da audiencia, hai un auto do 5 de febreiro deste mesmo ano, do xulgado de Rivadavia, que o procesa e que ordena que vai ser xulgado na audiencia provincial de Ourense. E é máis, o Bloque Nacionalista Galego é indiferente que sexa absolto, porque se é absolto vai ser porque prescribiron os delitos. É nos indiferente. Os delitos cometeunos e os 51.000 euros pegáronse ao bolsillo do señor Rogelio Martínez, aproveitando que era alcalde, que era o presidente dun grupo de desenvolvemento local que xestionaba recursos europeos. Remate, e aproveitando que era o presidente dunha empresa. Remate, e, por favor. Tanto, señoras e señores deputados, vostedes, cando preman o botón esta tarde ao votar esta iniciativa, teñen que escoller se son cómplices do corrupto señor Rogelio Martínez ou se defenden a honestidade en política. Culpa, non culpa miña. Non culpa miña. Non culpa miña.